Hoxe no programa, o regreso máis esperado da televisión. Volve Lara a esta nova etapa de Tardiñas Deluxe. Pero ademais, a nosa invitada especial, Manola Mocosa, recibirá a visita dunha descendente súa. Responderá a preguntas en inglés e incluso se encarará con todos. Coiro Capri. Eso fíxetelo tú perfectamente, porque aparte esa firma non é miña, que non firma. Todo isto é moito máis aquí, nestos 40 trepidantes minutos de Tardiñas con Lara Deluxe. Benvidos a outra edición de Tardiñas con Lara. Botáronme de menos, verdade? Bueno, e a vostedes tamén. Contadles que estiven de vacacións en Miami, porque mi vida non está aquí, mi vida está en Miami. Estou moi contenta de volver aquí con todos vos. Bueno, antes de comenzar, imos a ver un vídeo no que resumimos un pouco o paso de Manola Mocosa por o programa Tardiñas de Verán que presentou a miña compañeira Estrella. O pasado luns enfrontábanse en Tardiñas de Verán Macarena e Manola Mocosa, ambas participantes do programa Supervivientes Perdidos no Xurés. A cousa foi medrando ata decirse cousas como estas. Ela chimpouse a cabra montesa. De acordo. Moa, tes algo que decir? Ai, que simplemente quen decidiu de público e... Si pensades eso... Perdona, o público non ten nada que decidir. Eu estou dando unha información e non estou aquí para que o público me aplaude ni para que non aplauda. Pero non quer decir que ganara por eso o programa. O meu favorito hai moitos, ora que sí. O máis denostado é o cheirapeido que me recorda esta. Sin ofender, vale, aquí estamos pa un test, bueno. Non pa ofender o personal, aquí que queda moi claro. Aquí non está ofendendo, está sí, estás sacando temas que son da miña privacidade. Vete xa que podía confiar en esta persona, e polo visto non se poden confiar. Foron dúas as veces que Manola Mocosa abandonou o plató, sendo a segunda a que puxo o punto de final ao programa presentado por Estrella Bará. Oxe, aclararemos moitas cousas aquí, en Tardes con Lara Deluxe. Se queren opinar, manden as súas mensaxes ao 55890 e o coste do mensaxe será 700€ sen IVA. Bueno, pois ahora vamos a dar paso a nosa colaboradora habitual, ela é Macarena. Un aplauso! Mira. Macarena, adiante! Hola a todo mundo. Que tal? Que tal, Macarena? Moi ben, estou esperando que veña xa, estou deseando que este aquí Manola porque teño moitas cousas que decirlle, moitas cousas que nos quedaron pois no tinteiro outro día porque escapou do plató dúas veces, é unha mal educada. Lara, xa verás, xa diches no programa da túa compañeira, o sea, un horror, pero bueno, todo se verá, nada que me sorprenda. Sei que tes unha exclusiva moi fuerte, non? Unha exclusiva que lle vai cambiar a vida para sempre. E vai pasar de ser un bicho dos cabazos a ser bicho medio dos cabazos. Pois podes contarnos algún detalliño, pero non desveles demasiado. Eu só quero decir que hai algo da súa vida que nin se dei conta de que fixo, porque como é parva, non sabe nin o que bota por a cor abaixo. Mira, se o máis vamos dar paso a Manola. Manola Mocosa, adiante! Bueno, Manola, que tal? Moi ben, moitas gracias. Bueno, ves que te moi cambiada, non? Sí. Preguntámonos, eu e todos os espectadores, que faz vestida así? Por que este cambio de look tan radical? Porque teño un exclusivo moi importante que darle a todos os telespectadores, pero non me veñan a acosar a casa. E logo, por que? Flipada! Por que? Tocou unha lotería. Ah, tocou unha lotería? E canto lle tocou, se se pode saber? Esa é unha cantidade que non se pode saber. Pero moito polo que vexo, non? Porque vexo que vai vestida leva moito ouro, moito adorno. Sí. Entón, ora que? A que se dedica con ese diñeiro? Que fai? A dar ladrados. No, teño unha cuarta parte desas accións, bueno, dese diñeiro invertido en accións e a ver si... Sí, en accións e... Na bolsa, e a ver que produtos sacamos. En que empresas vostede invierte? En varias empresas. En Inditex? Por exemplo, na Coren, en Coren... No, Coren no, por Deus. Pois se vou, en que invertía? Non, invirtió nesta bolsa, non? Esta son a cuarta parte das súas accións. Non, no, mentira, non me veñe desprestixando, que tamén esto, teño probas moi importantes. Mira, tamén teño. Ganaches o diñeiro na droga, porque ela era narcotráfica, era pepiña jaitera, de Vila García.
de Alonso. Bueno, cos pelos da veremos se dixo mesmo que as probas que teñen contundentes. A mí non me pares así, oiches, le galaba a boca con xabón na jarta. A ver, eu teño unha pregunta, entonces, que tocou xa lotería. Toma, que tú vas. Non a quero, que non é miña. Tocou xa lotería ou ganaches todo ese diñeiro na droga? Non, como a lotería, que eu sempre botaba 2 euros semanas. Pero a lotería da abono loto. Si a vecina, pero no solo tocan 500.000 euros como moito, non veo a mentirosa, isto queda demostrado. Todo o mundo sabe que na Bonoloto como moito tocan 500.000 euros. Ela anda con as drogas, que ten unha barca pequena desas de rastollos que andas pasando hachís no norte de Portugal. Veo que queira, non tes probas contundentes deso. Pero non teño probas, xa xos direi, xa teño ou non. Eu teño probas túas, Xequi. Eu tamén teño probas túas, lagarta. Eu teño unha pregunta que facerche que me fan desde arriba. A pregunta é, vai deixar a un lado a finca? Non, a peso deixar de lado por nada do mundo. Entonces vostede é unha ricachona, pero con espírito pobre. Sigo dentro dun espírito pobre, sí. Ajá. Bueno, cal é o seu maior desexo? Moi boas tardes, benvidos ao programa de Tardiñas con Lara. Botaronme de menos, pois xa estou aquí de volta e... Sen máis dilatacións, vamos presentar a nosa invitada especial, Manola Mocosa. Manola. Hola, boas tardes. Hola, Lara. Que tal? Hola. Ben, gracias. E vostedes, que tal? Eu ben, tamén. Manola, eres unha porca, Manola. Pero non son porca ninguna, vale? Por que serás tú? Tiranche os pés a morcilla. A ver, me tiran os pés, vale? Mira, xa está. Este é moito. Vamos proceder a unhas preguntas, a ver que tal. Manola, ¿eh? Manola, está ben, que te pasa? Sí, está ben, nada, estaba pensativa. Pero, que pensaba? Eu que sei. Non, pues sei. Quedei en blanco. Bueno, en blanco non sei eu, se quedaría moito. Bueno, vamos con Bea outra vez, Bea. Macarena. Bea Macarena, porque ten dous nomes, entonces, bueno. Sí. Bea Macarena, porque ten dous nomes, entonces, bueno. Sí. Tiñas unha exclusiva, verdade? Sí, teño unha exclusiva moi importante que dar. Pois adiante con ela, a ver como queda, Manola. Bueno, pois, isto creo que é unha das novas máis importantes no tocante ao tema de Manola con mocos. E é que... Mira, perdone. Perdona, a mí non me fale que estou falando eu. No, cálese a mí non me viene desprestixando. A mí non me fales que te dame esa boca. Insultando. Que mira, cálele a mi mano. Mira, o que quero decir é moi importante. Manola tivo unha mocedade moi loca, ainda siga tendo, porque la como así, é o demo. Ai, Manola, que cousa descubrimos, sei que é. E unha vez, ela non sabía o que era, pero tivo un mozo, do que creo que logo tamén se falará. Un home do que todos coñecemos, chamase Don Lisardo. Don Lisardo, famoso Don Lisardo. E con Don Lisardo, creo, aínda que non estou moi segura, creo que Don Lisardo, porque está unha putangas, entón vai tú saber de quen é. Sei que Manola Mocosa ten unha filla. Ai, por favor, Manola, eso é certo. Que ten que non me sorprende de nada, porque esa filla xa se lle fixo as probas de ADN e salió un negativo. Nena, non se lle fixo nada porque tú non o sabías, porque tú paríchela en intenteraches, que tú pintaste en un cajallón. Nena, nena. Esa rapaza non é miña, que xa... Fixáchela abandonada nos baños do fiadeiro. Unha noite deseada, que o sei eu. Perdona, pero é mellor médico do mundo. Moi ben, eu teño probas irrefutables. Bueno, bueno. Mira, non se parece moito a ti, porque gracias a Dios salió pau por pai, porque senón ibas a por lo tanto, está claramente que a filla non é miña. A filla é túa, e fixemos as probas da ADN cun pelo teu da peseta que che caiu outro día no baño. Mentira, eu paguei o mellor el médico deste... Mira, perdona, tú pagaste a un médico drogadito que non vio ni con lupa, entendes, nena? Non, mentira. Falsaxes os datos, e as probas irrefutables. Pode vir ao médico cando queda, que pues, é o mellor médico sabina, de Houston. Perdona, o médico de Houston, médico. Está aquí, e logo virá a falar chinguinas petarda do carallo. Bueno. Bueno, por favor, eu teño probas irrefutables e quero dar paso a túa filla, que se chama Antonia Lavapiés. Entonces, vostede foi a Houston, temos un problema ali a facer as probas da ADN. Sí, a esa filla, resulta que non é filla miña, é de Don Lisardo que tivo un amante, eso xa... Ela chamase Manoliña. Eso xa quere dicir algo. Pois non o sei. Manoliña.
non o sei, a verdad. Vostede puxolle ese nome? Non. A ver, vostede que ten que decir a iso que lle dixo Macarena? Eu só che digo que vai entrar agora esta filla. Que, perdón, Antonia Lavapiés non é o segundo nome, pois este é un nome feísimo e ela cambiou, non? Porque como tes un gusto no cu. É la Manoliña, ou... Ahora non, a filla non se chama ahora así, chamase Manola, pero o apellido cambiou, non? Porque Mocosa é un apellido super feo, e chamase Manola Reynolds, pero ten un pouco máis de glamour que a ti. Eu que quería saber é, se vostede pariu, como non sabe que pariu? Un home que non sabe que ten un fillo, eu podo entenderlo, pero unha muller... Non sei, mas é que esa filla non é miña, porque senón xa teria costado. Pero fixeronlle as probas, este programa colleu un pelo seu, das súas partes íntimas, da baixo. Imposible. Sí, cando fuches mexar, porca, que vas deixando pelo por todos os lados. Temos un equipo de CSIs aquí no programa tamén. E foron a la... Bueno, Lara, perdoa, xa comunícame que está aí. Se queremos, pois podémolo comprobar. Sí, damos paso, sí. Damos paso a Manoliña. ¡Manoliña! Hola, Manoliña. Gracias. Hola, bienvenida. Esta é a túa filla segreda, que xa non é segreda porque está aquí no programa a vista de toda España e toda América, todo o mundo. Que tens que decir ahora, Manola, quedaxe sin palabras? Claro, porca. Di algo. Que esta rapaza non é miña. Perdona, hai unha prova irrefutable, mira que as pés. Leva, heredou as mismas sandalias que levas tú todos os días de porcona. Estás negando que son túa filla. Sí. Estás negando que sou sangre do teu sangre. Sí. Porque eres sangre de Don Lisardo con Estela Reynolds. Perdona, mía, non lle botes a culpa a compañeras túas de cando estés o chico un pezón. Porque eso é mentira cochina. Mira, eres unha porca liteira, só te digo así de claro na cara. Tú fuches cagar un día fiadeiro, pensates que era máis que era a pata. Non te preocupes que tamén teño probas en contra túa. A min que me importa, parva. Tú parece que me haches, a min que me importa. Eu non sei que me importa a tal. Mira, todo o que digas tú é todo mentira. Porca, que só sabes mentir. Ser rexeitada por la nai ten que ser moi complicado. Estou moi dolida con esta muller. Pero por que renegas así? Está pasando, non é normal. Tranquila. Porque eu sou sangre do seu sangre, que entendes? Eu enténdote, porque esta é unha leirona que non sabe nada da vida. Tranquila, de verdad. Eu entendo que fora moi nena cando me tivo. E que non fora capaz de criarme, pero deixarme abandonar. Tu sabes o doloroso que é, Solar. De verdad, mira, esta se me ponda... Porque ni siquiera me deu unha familia que me pudera cuidar. Sí, eu creo que ainda ela ainda pode... perdoarche sempre cuando ela poran as condicións. É o único problema que ten é que non te quere deixar a herencia. A herencia que me corresponde, porque non teño ningún outro irmão. Nin teño outro, nadie a quen deixarlle. Eu son o seu único familiar. Non ten máis fillos, porque visto igual, tes por aí máis fillos. Xa me defenderé cas probas que teño sobre Macarena. No, pero toda a súa falta é cuberta, caca. Sí. Vamos falar agora mesmo do tema. O da cabra montés era toda unha montaxe para desprestixiarme do meu anuncio porque tú tens unha inveja que non podes con ela. Entendes? Non metas a Macarena nos nosos problemas. Sí que a me que teño probas. Eso non ten nada que ver con esa familia. Cando me dí un momento da miña exclusiva, enseñaré as probas contundentes. Contaré a familia dos abogados. E por un lugar donde estuvemos, en Supervivientes, cacharche unha cartiña. Sí, así tamén se cacharon unha cartiña, porca leiteira, pero tú non o sabes, xa verás. Tú o que queres é deixarme mal a min, porque como eres unha porca, unha farsante, unha mentira... Deixárseme mal a min polo anuncio, pero non riferes, Manola, non... E esta non ten nada que ver con a tua filla. Tú estás intentando desviar a atención de que tens unha filla, que a deixaches abandonada, que non o cuidaches en toda a súa vida, entendes? Porca leiteira, que o que eres? Porque nin te dignaches a comprarle un pañal na súa vida. E ahora te la quillan, que o único que se te ocurre é dicirme que eu te desprestixei por chimpar unha cabra montesa. Mira, eres unha parca e eu non te teño culpa. Pero tens aí que a tua filla podelo remediar, e non queres. Ese tema se tratará máis xa. Non, está por que non me vamos a por orde no plató. Quero a miña liberdade. E quero poder olvidarme desta muller e de todo o dano que me fixo. Eu invítote a que... Pois fales cos teus abogados e todo. Xera... Aparte do horrible nome que me deixou por herencia. Se supostamente esta rapaz é miña filla, e se quixera olvidar de mí non viviría perdendo nada da miña herencia.
Mira, a min, de verdad, tesme asqueada. Así yo digo nada. La verdad, Samantha, Manolo, no pensé que fueras así. Qué fuerte. Tan así. Os cuartos cambiaron, tío, por completo. Pues sí, cambiaron. Pero a peor, antes era máis humilde, máis amable que a xente. Ahora sos a defensiva. Queres te defender dela atacando a ela. Non pode ser, eso non pode ser. Entendes? Vas así, máis bonito. Vai algo bonito, polo menos. Admite que tua filla, dai un abrazo e dille que polo menos vas cuidar dela. Manolo, é unha orden. Dai un abrazo a tua filla que empeza aquí unha bonita relación de nai e filla. É unha orden. Pois pues ben. Non fora do plató, porque eso está ben. Faremos un esforzo. Veño un abrazo que está moi bonito. Que isto sube a audiencia. Mira, xa falaremos cos abogados despois de... Bueno, pois logo deste abrazo despedimos a Manoliña. Manoliña, encantada de terte aquí. Encantada de estar no teu programa, Lara. Volverás outro día. Sí, esperemos que para falar de algo máis bonito. Sí, algo contento e feliz. Algo contento e feliz. Bueno, moi ben, bueno, despois desta discusión tan acalorada vamos dar paso á presentadora da versión de Tardiñas con Lara en América. Bueno, recién llegada de Nueva York, es la Ana. Un aplauso, Ana. Hola. Bueno, recordemos que Ana, aparte de ser presentadora, también es doctora. Foi a doctora que tratou a Manola cando lle fixeron unhas probas de ADN para ver si Manoliña era a filla. Non a recordas? Sí. Cando fuches a Houston. Yes. Bueno, Ana, que tal todo? How are you? Very well, very well. Bueno, pois, tens que facerlle aquí unhas preguntas moi tal a Samantha, a Manola. Sí, teño algunhas preguntas para preguntarte, vale? De acordo. Is it true that you have been diagnosed with hemorrhoids? What? Samantha, eu creo que deberías entender, porque ti estuveches 2 anos en Houston. Triunfando nos escenarios. No, corta, serio, Bruno, corta. Tú dille, yes. Bueno, pero no, Manolo, bueno, xa cortei, xa cortei. Que non quería nada en inglés. Samantha, pero vamos a traducir nosotros. Claro, traducicho a Lara. Pero tú te piensas que, o sea, que esto es un programa serio que va a salir en la televisión. No, es una parodia, con lo cual te jodes y te aguantas. También no, te... no. Vais a decir que hice trampas con la ropa y más aquí estoy. Claro. Okay, es que vamos a ver. ¿Qué te piensas? Vale, traducicho a Lara, vale. Pero tú tienes que dejar que le chufan en inglés, porque así damos un toque más internacional. Is it true that you have been diagnosed with hemorrhoids? Manola, non entendes? Há unha palabra, non. Bueno, como cae, como cae? Eu, se queres, traduzco xo. Sí, por favor. Porque non entendes inglés, pero... Perdi moita práctica. Claro, fai moitos anos como estás alá, non? 2 meses. Bueno, pois vou che dicir. El, o que ela che quería preguntar era si... O que ela te preguntou foi, tes tú algún primo en Houston? Tes primos en Houston? No, nunca dixi tal. Do you have hemorrhoids? Traduce, por favor. Pois mira, padeces de almorranas? Que contestará Manola? Admitirá por fin que padece almorranas ou negará como nega a don Lisardo. Verémolo a continuación. ¿Padeces de almorranas? No. It's false. Bueno, non sei eu, Segunda pregunta. Is it true that you have dentures on? Ah, dos últimas palabras non me entendi, pero o resto sí. Please? Is it true that you have dentures on? You have your answer. Yes, it's true. It's true. Okay, it's true. Yes. Está ben, bueno, non xa te lo dico porque entendí. Sí, exactamente. Se entendeu, non me falta traducir. Ok. Bueno, se pide de cando sea oportuno. Mira, atenta a última. D'accord. Okay, is it true that you failed your driver's exam due to going on a different, on the wrong direction of the road throughout the roundabout? Puedes traducir, por favor. Esta no la entendí. Okay, va. I'll repeat.
repeat. Is it true that you failed your driver's exam due to a wrong turn in the roundabout? Hay una palabra que non pillei ben de todo, pero... Pero tú, que crees que ela che dixo? Eu penso que ten relación co da miña suposta filla. Toma ya, aí le has dado, Manola. Yes, sí, yes, sí, sí, pero non pillei... Give out your answer. Tú que... Que pensas que entonces que é? Se ten relación ca tua filla? Contesta, Manola, contesta. Non estou segura. A ver, cortei, cortei. Aquí tens que dicir yes, yes, is true outra vez. Pero non sei vale. Que significa, pregunto. Si, si é verdad que é a tua filla, entonces non, o sea, non é a tua filla. Tens que dicir yes, is true, porque non é a tua filla. Veña, gravamos. Si, sí, pregunto outra vez. Is it true that you failed your driver's exam due to going in the wrong direction in the roundabout? Yes, is true. Pues moi bien, vaya. Isto sí que son exclusivas tamén. Queríache preguntar como vai, tú que eres a súa doctora de Houston, como vai o seu avance aí abaixo? Ela fai tempo, ela tiña que vir cada 6 meses, pero como só viaxou unha vez e xa hai 2 meses que non está, pois xa perdeu a súa, o seu examen vaginal que cada 6 meses. Manola, tú tamén, filla, se tiñas que ir porque che pica, porque non fuches, muller? Pero porque non fuches? Tiñas moito que facer aquí, en España? Ou porque che da vergonza que che anden aí? No, tiña que facer esa, me pedes pistose, me pedo... Pero por que? Por xa algo que tiñas na cabeza. Samantha. What? Tienes que venir, you have to come. Yes, it's true. Okay. Samantha, unha pregunta máis. perdón. Estrón. Cando Manola viaxa lá, como se defende? Leva un traductor? Ou porque vemos que é bastante burricada, non os idiomas? Ela chega alí e adaptase bastante ben. Creo que é tema de estar no seu local, que se sinte cómoda e o inglés avanza bastante ben. Alá, sintome outra aquí, pois dame máis vergonza. Pero, cando esteve preparada no mundo de inglés, pois... Despide ti, polo menos, a nosa colaboradora. I need to stay here and I que me da cosa. And I will see you next time. Yes. Di eso tú. I will see you next time. I will see you next time. Ah, sí, ole. Bueno, despedimos a Ana, esperemos que volva pronto, pero ahora sí que vou a dar unha exclusiva, pero mundial, mundial. Este programa, Manola, estuvo traballando moito, moito, moito durante moitos meses. Entonces, tanto traballar, encontramos ao pai da criatura. O que te inseminou, a ese. Temos un vídeo adianto, que vamos fora a ver como te quedas. Bueno, adianto vídeo, por favor. Por fin chegou o momento que todos estábamos esperando. Por fin lle poñemos cara a Don Lisardo, ese cura que cautivou o corazón de Manola Mocosa. Don Lisardo, Sí, amigos, efectivamente. Este que está aquí xunto a Manola Mocosa é Don Lisardo. Non se nota ese amor, ese cariño que se teñen. Tratamos de poñernos en contacto con Don Lisardo, pero non houve maneira. Non quere participar deste circo. Entendémolo, efectivamente. Viron, como se vos quedou o corpo? Eu, a verdade, que quedei un pouco arrepiada. Vou dicir, xa Manola, a ver Manola, que tens que dicir a isto? Ahora que vai dicir que é mentira tamén. Recoñezo que é o pai da rapaza. Da rapaza, da miña filla. Da miña filla. Home, xa está ben, a rapaza. É que ao final, Manola, de verdad, vas quedar como unha mentireira e tú non queres eso. Admite polo menos as cousas que son irrefutables. É menos mal que a rapaza se parece a seu pai, porque saliera a ti parecería un ogro. Moi normal. Aí queda eso. A ver, Samantha, defíndete. É que normalmente estás moi calada. Que tomaches? Que me vou defender? Que che pasou? Antes estaba máis así, a defensiva. Non, que teño provas en contra da señora Macarena. Pero que non estamos nos ahora. Pois por iso que teño todo arrestado, por iso me teño que calar. Pero defíndete do que te está dicindo ela neste momento. Pero que pasa? Estás moi cansada de estar toda noite chimpando na cabra, porca. A cabra resulta que teño de exclusiva. A cabra. Outra vez.
É gay! E teño pruebas con tu dentes. Ai, pero tú como eres un home. Pois vai ser que no. Tú eres un home. Tú non es home. Nena. Nin tú, nin o Charlie por vale. Que sabía de nada. Pero no muiño novo había un laguiño. E justo nese laguiño había un monte precioso. Onde sempre levaba cabra montesa para que fora con seu señorito mozo. Sí, sí. A chipatristis por delante por detrás tamén. Mira, perdona, pero eu teño pruebas irrefutables do contrario. E máis, digo chunga cousa. Claro que porque os compraste. Perdona, como que comprou pruebas? Esto dicindo, esto che dicindo, claro que era gay. Porque tú como eres medio machorro, que tes pelos en todos lados. Que teño pruebas de claro que sí, pero digo xa que sí. Xa enseñarei quen é o mozo da cabra montesa. Mira, pero... quen é o mozo da cabra? Eso no, dicido, ah, no, dicido, ahora dilo, perdona. Cando falo, digo cousas, digo tal claramente, as cousas con nomes, datas e fechas, evidentemente, porque algún... Datas e fechas... Pues mira, o mozo da cabra montesa, chamase Líbito Chimpín, ten 2 anos, é moi bonito. 2 anos, pero tú eres tonta. Bueno, pido silencio, por favor, porque a xente nas súas casas non se entera, falar de unha en unha. Ahora vou falar eu, porque mando eu aquí. Eu quero preguntar quen é ese novio da cabra que dixetes antes que era gay a cabra que ten un novio. Nada, xa comentei antes. Non, agora coméntalo outra vez. Chámase Líbito Chimpín. Como? Líbito Chimpín. Non, a ver, di o serio. Líbito Chimpín, ten 2 anos e... 2 anos, pedófila, eres unha pedófila, es lo que eres, entiendes? Mira, perdona que te diga, pero me parece unha atrocidade tremenda que estés aquí falando de unha cabra que se chimpa a un mozo de 2 anos. Para min, eres, non só eres unha porca leiteira, sino ademais... Mira, leco, é que a cabra está pensándolle mozo. Como? Chamelle mozo a cabra. Como? O Líbito Chimpín, é unha orfa da cabra montesa. Pero dixentes que tiña 2 anos, nena, ti vais... Vale, xa cabra montesa ten 3. Pero que dís, nena? Bueno, teño probas, pero xa será algo exclusivo. Pero vamos a ver, a cabra montesa é subdirectora de contidos de supervivientes de peligros que te digas. Pero tú eres parvo, unha dixe sonte, nena. Vamos a ver, estou dicindo, cabra montesa é simplemente o nome que lle chamamos ali porque é como unha cabra montesa, entende, rapaza? Pero... Como vai ter 3 anos? Tú estás mal, es que estás mal. Estás confundida, estás confundindo aquí a persona. Non, estará confundindo ela, estou falando de outra cousa totalmente cosa? Diferente. De que cousa estar falando? Xa se dará nota exclusiva. Non, explícalo. Home, por favor, non tenes que explicar. Nena, a ti, además de ferver choi, se ferve cho a cabeza, porque tú xa non sabes nin o que dís. A ver, vas contar algo máis deso ou non? Non, no, pasemos a... Vamos dar paso a Bruno, director do programa. Me parece que o teño que ir buscar, porque como é tan importante, pois hai que salir de plató. Bueno, Bruno, terei que ir, vamos. Bruno, ven conosco aquí. Bueno, Bruno, que tal? Moi ben, moi ben. Que tal nos ves desde afora? Ben, desde afora a televisión engorda, entonces. Lo veximos un poquinho máis delgadas. Moitas gracias. Bueno, que, por que queres entrar? Que tens que dicir? Quero entrar porque me pediu a colaboradora e na cláusula do contrato está así estipulado. Pero bueno, va a empezar que dé a exclusiva e despois eu vou axudo, si quere. A ver, Manola, veña. Vale, teño unhas probas desta señorita Macarena que me quiso desprestixar polo do meu anuncio. Aquí está unha proba contundente. Pa donde señalas, Manola? Vale, teño unha proba contundente de que vostede intentou realizar compras mentes na súa estancia de supervivientes conforme á carta. Mentira todo. Mentira todo, hai que estar rescatada. Sacas probas, sacas. Manola, non me rebuñe por terceira vez. Non, perdone. É que cada vez que señala, que rabuñame. É que unha paga vostede. Non vai efectivamente, fazer eu como director do programa, aquí está a proba que supostamente me trae ela. Podo ver? Supostamente un papiro, sí, efectivamente. Un papiro. Un papiro do xurés. Un papiro. Pero, como se pode observar, a cámara aí. Aí. É pintura. É pintura normal, pintada. Bueno, alguna, vai na ler a primeira apresentadora. Non fai falta que a lea. Vai na ver, bueno, se quere, primeiro ten que ler isto. Que é o que supostamente Macarena lle di a súa amiga, lle manda a carta a súa amiga. Pois a ver, querida Laura, pon aquí, sí. Ou leo mal. Non aguanto máis a desesperación nesta isla sen comprar nada. Como amiga de confianza de toda a vida, está no caixón da entrada a tarxeta de crédito co PIN. E saca o necesario para comprar o seguinte: 2 vestidos talla S, un branco e outro estampado en blanco. 2 pares de zapatos talla 39, verde e gris, en Bershka. 3 cinturóns de Zara e un xersei de Pull&Bear.
Leva algúns amigos nosos contigo para que te axuden a escoller e se podes enviamos a isla por avión. Un bicazo prenda. Posdata, contesta no reverso. Bueno, aquí firmado Bea Nieto, pues vamos a ler a contestación. Para empezar xa, eu firmaría Macarena, que o meu nome non é Bea Nieto, pero continua. Lara, se, che, se me desculpas, eu tenho que fazer aquí un inciso porque xa non aguanto máis. Eu desde ali, desde a cabina de realización, eu non aprecio os olores que aquí veñen. Pero aquí, os pés de Manola cheiran aguardiente. Mentira! Cheiran a bagazo! Cheiran a aguardente. Mentira. Cheiran a aguardente de ervas e comprobo. It's not true. Mira, nena, estás saindo cheiro verde ahora dos pés. ¿Te acordaste cando aquí naquel programa nos atufaches a todos? Cheiro verde que tú saía do cuca, atufou e tuvimos que abrir as ventanas. Pero, eso pode xa facer bueno, con efectos. Mira, son olores. Están me dicindo que tens que continuar, sí, por favor. Sí, teño que continuar. Vamos á contestación. Querida amiga, para a tua desesperación presentada na carta, informo-te que as súas peticións foron confirmadas e para a volta terás unha boa recibida. Os gastos correrán ao noso cargo, dado que se trata dunha deuda que temos contigo dada a tua xenerosidade e amizade destes anos. Un bico, Laura. Posdata, por avión é imposible. Pode ser que se desviase o rumbo e fora outro lado. Son cousas de voar. E podes ser roubadas polo camiño. Isto é o que pon aquí. Efectivamente. Pero, quen é Laura? Isto foi feito en Pargolitos cando a Manola cursaba Pargolitos, que teño que dicir unha cousa. Manola coincidiu na clase coa nosa presentadora Lara, non é así? É verdad, verdad. Si tivemos unha gran amistad, pero un día rompeuse. Porque ela foi a Nova York. Si, sí, porque ela foi estudiar diseño e moda a Nova York. Aí os seus estilismos, todo diseñado por ela, perdimos o contacto hasta a hora que... Bueno, Lara, se me permites, sí. Quero dicir que, bueno, ante estas merdas que trae esta muller, que, por certo, xa sabía que ibas traer. Eu, perdona, pero sí que teño probas irrefutables de que todo isto é mentira. E sabes por qué? Porque, e a señora da limpieza cubana que tens na túa casa, é amiga miña, enténdese, Amparito, Amparito, amiga miña. Amparito Roca. Amparito. E díxome, non te preocupes, mamacita, que yo cobo de la papelera los mensajes de la cabra montesa. E aquí está, a prova. Está un pouco merdenta porque sacou da papelera, entendes? Isto é unha copia que lle mandaxe por fax, mandaxe yo por fax a cabra montesa. E di o seguinte, para cabra montesa, director de contidos de supervivientes, como vemos con B, porque a rapaz de parvo, dixo, o noso plan de deixar a Macarenita como unha farsante vai á perfección. Isto é a túas expresións de sempre. Xa encarguei a, o nome está tachado, ainda foi algo listo, a redacción das dúas cartas falsas. Vais a arrepentir de descubrir os nosos triquitracas. Con amor é sempre túa, a túa gilia calentorra, Manolo. Cosa. Eso puedes hacer tú perfectamente. Sí, sí. Aparte esa firma, él no firma así. Ay no, con corazón, posdata. Él no firma así. Cállate la boca, quinta queda posdata como es importante. Pon, hoxe non podemos quedar que grabo con Lara, esa presentadora repugnante. E ademais, teño a reza. Mira. Que este, me recoiro caprino. Eso fixechelo tú perfectamente, porque aparte esa firma non é miña, que non firma así. Podo comprobar, podo comprobar eu como director do programa. Eu non firmo así. Vamos comparar a letra, por favor. Por favor, vamos comparar a letra aquí. Non é a mesma, pero esta, claro que é a túa letra, porque veis de supervivientes as dúas con Bs. Mentira. Aí abaixo pos, con V descubrir, que é máis faltas de ortografía. Mentira, mentira cochina. Que era te con H intercalada. Esa carta fixéchela tú, perdona que cheira. Estou chorando de comer, estou chorando de comer. É o meu programa, Bueno, te cuido a lotería, ahora xa come. Chourizos todos os días. Vos comerálos tú, que a tua pobreza miserante. Ah, claro, porque yo como soy pobre, ahora te vino riendo de los pobres también, ¿no? Ahora ves te rindo de mí, de Amparito, de todos los inmigrantes, nadie de pobres. A mala persona es como ti, por supuesto que siempre me reiré. Mira, tú que eres en una porca, y eres una xenófoba e unha homófoba e só non sabes denigrar e tratar a xente mal e todos, perdona que te digan... E tes merda nas orellas. Tera a tú, bonita, a mí non me trates así. Tes merda nas orellas, que se pode comprobar desde a cámara, desde a Torre de Vilanova. Bueno, sí. Mira.
Mira, non as cousas como son, pero tranquila que eu veño che axudar a ti. Sí, como poden orar nosos espectadores. Por favor, Lara, continúa. Sí, vamos a continuar, pero bueno, vou che dar paso a ti, ah, porque tes aquí unhas cousas que ler. Sí, efectivamente. Moi importante. Apartando o tema da cabra e xa de supervivientes, porque aquí, a miña productora executiva, que é a que paga os cartos, a que che pagou a, pago a ti os 50.000 euros, que se chama Nuria Varela de Amorín. Un aplauso para Nuria, eh? Un aplauso para Nuria, posible este programa de Riña Escolara que nos dá este plató tan, tan bo como podemos ter hoxe. Ben, pois ela levou un traballo de investigación moi duro e de moitos meses, que non me giches aquí, de moitos meses. Non te estou dicho. E sabemos que o teu mozo ten unha amante. Ai, por favor, Dios mío. Eso é certo. Bueno, xa tiña constancia de eso. Tiñas constancia. Ah, pero que forte. Sigues con il? Non, non chego con il. Como que non? Si que te vimos sonde dando o teu lote ali na porta do galo. Estabas mirando para a Cuenca. E non mintas outra vez, non mintas. Que tiñas os pezos como a torre de Vilanova. Pero bueno, pedazos e duros. Aí está, pero bueno, tranquilas, que aquí hai probas. Nuria deume as probas todas aparte, os mensaxes do mesmo móvil. Un iPhone como este, aquí está o móvil no que están as mensaxes. Vamos ver nas súas pantallas, a ver se nos poñen as súas nas pantallas o vídeo. E vai vos dicir os mensaxes, Lara, porque eu non podo menos. Sí, sí. Lara, por favor. Mira, o primeiro mensaxe é: Lizardo, deixa a Manola e ven comigo que estou máis quente como un volcán en erupción. Segundo mensaxe. Vale, pero a ver, Samantha, que, Manola, que te parece este mensaxe? Porque estou mandando yo a teu mozo. Claro, estou mandando yo a teu mozo. O teu mozo real. Se comentario, o seguinte mensaxe. Bueno, leemos o seguinte. A min contestasme porque eu son a gran presentadora dun gran programa de televisión. Deunos unha pista. Pero, aínda así, non podemos saber certamente quen é. Tens que ir como a gran presentadora dun gran programa de televisión. Igual é a estrella. Igual é a estrella, a sustituta de Tardiñas de Verán, de Lara. Que? Non sei. Non sabes. Non sabes. O terceiro mensaxe. Escoiten e miren nas súas pantallas a ver se non la pode por o realizador. Aí está, podes decilo. Lizardo, son todo grila pa ti. Que tens que dicir? Este mensaxe sí, este é moi... É que está moi quente. Este é moi fuerte, moi quente. Pero hai unha contestación. Entra en xos calores, para de abanicarte, bonita. Hai unha contestación que isto é moito. A contestación é: vendo estas cousas tan bonitas que me dis, levarei unha doble vida, estarei con Manola e contigo, aceptas? Que tens que dicir isto? Está che pondo os cornos na túa cara. E que sepas que, bueno, claro que non aceptas. Sabemos bueno, que é o último mensaxe. Ah, pero... Por favor, Manola, estou falando. Último mensaxe é o que lle manda ela, amante, esa presentadora de televisión, a o mozo de Manola. E o mensaxe é o seguinte. Ela dille, a ver, vémoslo nas pantallas. Acepto, venme buscar no teu C2 negro, a Santa María. Manola, aquí está, eu non minto mentiras. Que tens que dicir, Manola? Dinos algo, non? Relaciona. Non teño nada que dicir, verdad? Non, non teño nada que dicir. Tú non notabas que últimamente teu mozo che satisfacía menos as túas necesidades masculinas que tes? E cheiro enchos pés. E cheiro, se acabaste podrido. Que sea a última vez que traes estes, por favor, cámara. Estos zapatos. Procedo a abandonar. No, non abandones no momento. No, Bruno, non abandones o plató, que nos temos que despedir dos espectadores agora mesmo. Tens que dicir algo, non? Non teño nada. Di algo, Ponso. Vas permitir que o teu novio che faga esas cousas? Non, de feito... De feito que? Tamén dos postos? Ajá, que acabas de falar. No. Mira, todo é unha montaxe. En realidad, tú estás de cabra montesa, con Don Lizardo e con outro que non vou dicir o nome, pero chámase... Bueno, vou non dicir, venga, que me estás quentando. Veña, dío. Chámase P.B.J. Que significa, o primeiro significa porco, da, e os outros dos, eu chamo así. Os outros dos son o nome, pero non che vou dicir, porque xa sabes tú, queda o seguinte programa, porca de idea. Entón non ten nada que dicir. Non.
Virás outro día para contarnos todo o que non nos contalles neste programa. E para dicir a verdade, porque sou unha mentirosa. Claro, pero vas dicilo, porque se che preguntamos, e dices, non dices nada, eres moi mentirosa. A que con respecto a isto non teño nada que dicir, a verdade. Lara, imos rematando o programa, por favor, despídete. Sí, bueno, vamos a despedirnos de Bruno, director que se marchou, saliu de plató escopeteada porque lle ten medo a Samantha, porque lle cheiran os pés. E, bueno, vamos a despedir a Manola e a Bea. E tamén, bueno, que ven aquí comigo, vamos despedirnos dos nosos espectadores queridos que estades aí sempre para nos ver. Vamos de mandar un saúdo moi especial a unhas persoas que nos queren moito e nos eles tamén. Pois mira, son Anxo Pereira, Tania Miranda e Óscar Suárez. E tamén, noso que nos ve desde o país veciño, desde Madrid, que nos ve Marcos Domínguez, que está ali traballando no aeroporto. Mandamos un saludo moi especial a todos estes fans, un bico, esperemos que estedes no seguinte programa. Perdón, quería aproveitar para pedir disculpas exclusivamente a Óscar Suárez polas miñas malas palabras. Que saiba, que non se volverá a repetir. Moi ben, así me gusta por coleteiro, veña, vamos. Bueno, bueno, público, vente aquí todos a bailar. Me retiene. Y no me suelto de lo bien que tú me quieres. Siento tu boca y me pongo. Corta, corta, es que acabamos de ver, que acabamos de ver no vídeo que o Lelo reconoce que nada, por eso, entonces tú ahora tienes que reconocerlo. Ah, vale, vale. Bueno, pues mira, Samantha, sí. Mira, no sabes perder que sea aburrido, porque es que tenemos que estar escribiendo. Claro. Ah, claro. Vale, vale, perfecto. Ahora tienes que decir eso, vale. Bueno, ahora que lembro. Sí, ahora que lembro. Ahora que lembro que sí, a ver, di sí, este señor é o pai da miña filla. Ya, reconozco que é o pai da rapaza. Un momento, paraxiste a pensar cantas veces lle chamou porca Bea a Manola? Que tens que decir ahora, Manola, quedaxe sin palabras, claro, porca. Leva heredou as mismas sandalias que levas tú todos os días de porcona. Mira, mira, eres unha porca fiteira, se te digo así de claro na cara. Mira, todos os días tú, é todo mentira, porca. A ti tamén che cacharon unha cartiña, porca leiteira, pero tú non o sabes, xa verás. Tú o que queres é deixarme mal a min porque como eres unha porca, unha farsante que non o cuidaste en toda a súa vida, entendes? Porca leiteira, que o que eres? Por chimpar unha cabra montesa, mira, eres unha porca e eu non te teño culpa. Pero que pasa? Estás moi cansada de estar toda a noite chimpando na cabra, porca. Para min, eres, non só eres unha porca leiteira, sino ademais. Mira, lego, é que a cabra está pensándolle mozo. Mira, tú o que eres en unha porca. Moi ben, mira, me gusta porca xenófoba e un homófoba. Queda por o siguiente programa, porca leiteira. Miña, moi ben, porca. Si es pecado.